Ola e benvindos. Hoxe imos ver como se pode crear un plan de lanzamento para YouTube que sexa completo e sólido. Pero ollo, non se trata de ir a cegas ou de ter sorte, senón de usar un coproductor estratéxico, a inteligencia artificial, para transformar unha simple idea nunha estrategia lista para sair ao mundo. Pensemos nisto por un momento. Imaxinade poder contratar a un consultor de primeira categoría para que deseñe, paso a paso, todo o plan da nosa canale. Pois ben, esa é precisamente a idea central da que imos falar, como usar a IA para que actúe como ese experto, convirtendo a que parece unha montaña de traballo en algo moito máis manexável. Así que o obxectivo de hoxe é moi claro, darvos un plan mestre, un mapa dividido en 4 fases. Unha folla de ruta que fai que o proceso de lanzar unha canele, que pode ser super complexo, se converta en pasos sinxelos e asistidos por IA. A idea é pasar da dúbida e o bloqueo a ter un plan de acción concreto. Aquí está o noso percorrido. Primeiro, imos á estrategia, para asegurarnos de que a idea ten pés e cabeza. Despois, o contido, que é o corazón da canele, claro. A continuación, os elementos visuais, porque a primeira impresión conta, é moito. E, por último, o plan de lanzamento, para poñer todo en movimento. Imos aló. Moi ben, entramos en materia. Fase 1, a estrategia. Isto é o alicerce sobre o que se construe todo o demais. Porque antes de darlle ao botón de gravar, hai que estar seguros de que a nosa idea ten potencial real para ter éxito. O primeiro paso é usar algo que poderíamos chamar o validador de nichos. Basicamente, trátase de darlle a IA as nosas ideas e pedirlle unha auditoría, unha análise sincera. A IA pode dicirnos se de verdade hai xente interesada no noso tema e, sobre todo, se podemos destacar entre a competencia. E hasta a táboa, ilustro perfectamente. A IA pode facer unha análise da competencia como esta. Descompone o que outros fan ben, onde fallan e, o máis importante de todo, onde está o noso oco. Onde podemos centrarnos para brillar. Non se trata de copiar, para nada, senón de atopar o noso propio espazo. Vale, pasamos á seguinte fase. Xa temos estrategia validada, así que agora toca crear. Fase 2, o contido. Aquí é onde a IA se converte nun socio creativo incansable, axudando tanto na chuvia de ideas como na redacción dos guións. E esta frase é clave. Reter a atención da xente nos primeiros segundos é absolutamente crucial. Unha das ferramentas máis potentes que nos dá a IA é o que se chama o xerador de ganchos, que está deseñado precisamente para eso, captar a atención ao instante e evitar que a xente marche do vídeo. Vexamos un exemplo rápido. Este gancho xera curiosidade ao momento. Non revela cal é a mentira, o que case obriga a seguir vendo para descubrilo. É directo, é provocador, funciona. Outro exemplo. Este xoga coa exclusividade e con esa sensación de non quero perder isto. Suxere que hai un coñecemento casi secreto e, claro, todo mundo quere formar parte dese 1% que sí o coñece. E aquí un terceiro, aínda máis atrevido, cuestiona directamente o que a audiencia cree saber. Isto crea unha necesidade casi inmediata de confirmar se as súas propias ideas son correctas ou se efectivamente estaban equivocados. Pero a IA non se queda só en los ganchos, pode estructurar un guión enteiro. E o importante aquí non é só que escriba o texto, sino como o organiza para que teña o máximo impacto. Un gancho potente ao principio, unha historia que enganche, indicacións visuais para a edición e unha chamada a acción clara xusto no momento en que a audiencia está máis receptiva. É unha receita completa. Ben, temos a estrategia e temos o contido. Imos á terceira fase, os elementos visuais. Porque un vídeo xenial necesita unha primeira impresión igual de xenial para que a xente faga clic. E aquí é onde entran en xogo os títulos e as miniaturas. Vexamos a diferenza. Á esquerda, un título xenérico, sen máis. É como unha idea, pero sen moita forza. Á dereita, un título creado con unha fórmula de IA, que apunta directamente ao que lle interesa a audiencia. Pasamos de algo vago a unha promesa de valor moi concreta. E coas miniaturas pasa exactamente o mesmo. A IA pode axudarnos a definir unha guía de estilo visual. E non só con ideas, senón establecendo as regras do xogo. Cores que contrasten, texto que se lea ben, unha composición limpa e, sobre todo, que evoque unha emoción. A coherencia visual é fundamental. E chegamos á fase final, a carta, o plan de lanzamiento.
Aquí é onde xuntamos todas as pezas do crebacabezas. Todos eses elementos estratégicos e creativos organízanse nun plan de execución que se pode seguir paso a paso. O que estamos a ver é un calendario de conteídos para 90 días xerado por IA. O máis interesante é a progresión. O primeiro mes é para construir a base, para establecer a autoridade. O segundo para optimizar a partir do que din os datos. E o terceiro, ollo, para prepararse activamente para atraer patrocinadores. É un plan de crecemento, non só unha lista de vídeos. E o mellor de todo é que non hai que facer isto peza por peza. Pódese usar o que se chama un prompt mestre, unha única instrucción que combina todas as fases das que falamos e pídelle a IA que xere o plan de lanzamento completo, dende a análise do nixo ata o calendario de publicacións, todo dunha vez. E todo isto déixanos con unha pergunta final para reflexionar. Ao sistematizar a planificación, a IA non ven substituir o creador. Ao contrario, libérao para que se poida centrar no que só un ser humano pode facer, achegar a súa voz única, a súa personalidade, a súa creatividade. Digamos que a IA construí os andamios para que a creatividade humana poida chegar aínda máis alto.